Que a detección precoz do cancro salva vidas é a mensaxe que non se cansan de repetir dende a Asociación Española contra o Cancro. Hoxe, Día Mundial contra o Cancro de Colon, puxeron o foco nesta patoloxía. O cancro de colon é un cancro que o que maior incidencia ten a nivel España. Por eso é tan importante realizar e participar nos programas de cribado de detección precoz. Se detectamos o cancro en estadios moi iniciales, podemos chegar a un 30-35% máis de supervivencia. Os voluntarios da asociación centraron o seu labor de divulgación no programa galego de detección precoz do cancro colorrectal, unha proba moi sinxela que se pode realizar na casa, pero que pode mudar por completo o xeito de enfrontarse á enfermidade cun diagnóstico temperán. Te llega una carta de tu centro de salud y un kit donde tú lo único que tienes que hacer es coger una pequeña muestra de heces y mandarla también a tu centro de salud. Contactan ellos contigo, tú no tienes que volver a hacer nada más. Que te dé positivo no implica que tú tengas cáncer de colon, ni muchísimo menos. Puedes tener cualquier pólipo, cualquier proceso totalmente benigno. ¿Qué pasa? Que sí que hay muchas veces que detrás de ese positivo tenemos que hacer una colonoscopia para comprobar si hay cáncer o no. Y si hay cáncer, pues lo que acaba de decir mi compañera, cogerlo lo más pronto posible para que el pronóstico sea mucho mejor. A participación no programa galego de cribado no 2023 foi de menos dun 55%, 10 puntos por debaixo do 65% mínimo para que estas iniciativas se consideren eficaces. No 2024 diagnosticáronse 2.839 novos casos de cancro de colon en Galicia, situándoo como o tumor con maior incidencia na comunidade. Deles, 920 corresponden á provincia de Pontevedra. Estamos nosotros aquí para concienciar de que es, o sea, si no podemos pararlo, al menos detectarlo lo antes posible para tratarlo lo antes posible y que sea todo mejor realmente. Para mellorar estes datos, a Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra e os seus voluntarios saíron hoxe á rúa. Un deles foi Alfonso Suárez. El estreouse hai pouco na súa colaboración coa entidade, despois de coñecer moi de preto o impacto do cancro. Hai dos cosas moi importantes. Mi papá murió de cáncer de colon hace 10 años y cuando se enferma un familiar de cáncer, se enferma toda la familia. Y segundo, mi mamá fue voluntaria en Colombia de la Liga Colombiana contra el Cáncer. Eso me llevó de una u otra forma a honrar la memoria de mis papás ya muertos. Dende a asociación marcan como obxectivo acadar os datos que xa se dan noutras comunidades como País Vasco ou Navarra. Aquí as cifras de cribado sitúanse por riba do 70%.